Chámame Diego e o meu proxecto é Mind Archives. Pois desde ben pequeniño, meu pai foi que me meteu de alguma maneira en isto. Traíame cintas gravadas con sesións de música electrónica, incluso el tamén é un gran forofo da música electrónica, de editar o disco, e foi un pouco aí como empecé. Pero só en 2006, 2007, foi no momento que dixen, eu quero me dedicar a isto. Pois a primeira vez que salín de festa en Verín, entrei ao Garage e dixen, que é esta música? Entroume algo por aí, que unha sensación que non sabía describila, e dixen, quero explorar máis este mundo, que me causa, satisfacción e boa energía. E os primeiros recordos pinchando foi en festas con amigos, festas máis pequeniñas, en algún local de Verín, como puido ser o Garage, ou o que é ahora o Aquelarre, a outra parte, o local 35. Antes chamábase Bulligan, e ao principio empezar ali a por os primeiros discos. No Mega tamén, así algunha mañá, foron as primeiras andadas na música electrónica. Pois isto ten máis xorde, basicamente inspirándome no que tiña todo ao meu alrededor, que levaba anos pois fora del. Unha vez que cheguei empecé a camiñar por o monte e pois a absorber todo o que tiña ao meu alrededor e de alguna maneira plasmalo en música. Iba facendo grabacións, entre as grabacións e a inspiración que me daban eses paseos no monte, pois fun facendo este tema. Pois nada, isto creino, iba a dar paseos, iba co gravadores e escoitaba, por exemplo, os páxaros, sobre todo na primavera, que están bueno, pois cantan máis por apareamiento e todo, pois iba collendo as grabacións deles, que ao lado de onde eu vivo son bastante abundantes, e logo tamén iba ao campo e collía nunhos estanques que hai grabacións de ras, iba así, os oídos do son do aire. Estes temas, bueno, isto realmente é a xuntanza de varios temas e varios proxectos que tiña abertos desde anos atrás e fun collendo o que puiden algúns sonidos e levándose a un solo proxecto. Gracias ás grabacións e isto, pois conseguín facer, chega un pouco minimal techno, incluso o deep techno tamén. Pois máis que nada gustaríame transmitir o que teño ao meu alrededor, o que estou vendo día a día. Pois a miña proposta artística definiría vanguardista, underground e con carácter bastante trippy e psicodélico. A proposta para este proxecto definiría un pouco máis interior, algo máis sensorial incluso, que define un pouco o que está pasando neste momento ao meu alrededor e as vivencias que estou tendo últimamente dentro neste pueblo. Son natural de aquí, do Rosal, estuve vivindo aquí casi toda a vida, excepto os anos que estuve vivindo fora, e agora volvindo de novo, levei aquí casi 2 anos. Feito, eu penso que este é un dos principales motores de inspiración para min, estar aquí tan ligado ao que é a naturaleza. Eu penso que se pode medrar tamén desde acá, pero é importante ir afora para inspirarte. Pois eu desde ali fora aprendín, encontrei outro tipo de mundo que aquí non encontraba, un tipo de comunidade a que aquí tamén non é moi difícil chegar, ou eu non coñezo, e ali puiden ser un máis desa familia. E collín moitas ideas, a verdade, que me curtín bastante, conocín a moita xente, moitos proxectos,
non sei, nutrime, aprendín unha experiencia moi boa. Eu ahora mesmo estou desenvolvendo aquí desde fai 2 anos un proxecto que é Santa Compaña, que é un sello discográfico que se dedica a sacar música única e exclusivamente en formatos vinilo e digital. Bueno, ten un pouco que ver tamén que hai aquí ca mitoloxía da nosa terra, que é o nome. Entonces en cada disco quero representar un pouco eso, o que é a historia da Santa Compaña. Pois ahora mesmo sacou a primeira referencia, que é un disco meu, con un remix dos Atomic Moog, e próximamente vai a salir a segunda referencia, tamén vamos a facer algúns showcase e unhas festas, e bueno, o novo proxecto que teño agora é o proxecto Terra Meiga, que vai ser desenvolvido, ou queremos que sea, neste sitio de aquí. Creo que é moi importante crear, porque necesitamos ter un abanico de posibilidades donde escoller, principalmente desde o corazón, pero sobre todo por poder expresar de alguna maneira os meus sentimientos e mostrarlos a xente. Pois un alivio moi grande. Bueno, pois cando volvín para aquí, pois obviamente tiña moita morriña de estar ca miña familia, de estar na miña terra. Entonces, por nada, demo por facer un disco. Dinlle a vida ao sello Santa Compaña e creei este disco, que o Morriña está aquí. Morriña con un remix dos franceses Atomic Moog, e a outra cara é o Emotions. Cando estou mal, principalmente, cando teño algo aí na cabeza que non me deixa pensar noutra cousa, digo, o único que podo liberarme é con eso. Entón aí plasmo, de alguna maneira, todo o que estou sentindo. Se estou máis contento, sale un tema máis alegre. Se estou máis triste, pois salen máis os drones, máis os ambientes oscuros. Creo, sobre todo nos momentos que estou mal, para poder de alguna maneira liberarme deso. Sí, pois a veces cando estou nun cambio mellor de fase na vida, no final de unha, é cando máis inspiración teño. Por exemplo, cando me estaba mudando de Santiago para o Porto, aí creara 2 tracks que os teño aí o disco, que a verdade é que foron a hostia. Eu non estaba nun momento, non sei, non estaba moi contento nese momento, nin tamén moi confiado por o cambio que iba a suceder, sabes? Estaba salindo dun sitio que xa conocía ben, que xa tiña experiencia, xa tiña amigos, a enfrentarme a outro totalmente diferente que tiña que empezar de cero. Entón, nese momento, nesa ansiedade que tuve neses días, pois aí, botei fora e saliu ese.